O xoves 19 de xullo ás 8 e media no Cantón da Leña o Capitán Garfo ofrece o espectáculo Cociñando Música, un concerto de pop electrónico onde un particular Capitán Garfo prepara un nutritivo e divertido menú musical co que a rapazada aprende de forma sinxela e motivadora uns bons hábitos alimentarios. A importancia dun almorzo saudable, poñer unha mesa ou facerse amigos das verduras. Se a actividade está organizada pola Concellería de Cultura da Pobra do Caramiñal en colaboración co programa Cultura no Camiño de Agadiz. En caso de choiva, realizarase no Teatro Elma.